poño aquí para facer un cocido galego. Entonces, estes son os grelos que vou usar, que son aproximadamente 4 kg de grelos. O proceso é o seguinte: vamos a preparar a pota, lavalos e despois a cocer. Se lle sacan estas puntiñas rosas, entonces cae algúns que teñen rosa, entonces se lle sacan. Así sin problema ningún. Isto leva tempo. Cuestión de tempo todo, Isto hai que... O cocido gallego hai que facelo con moito cariño para que salga ben, senón, como todas as cousas, que hai que poñer entusiasmo, moito mimo. Se ten así un poquinho de rosa, se lle saca, se lle saca a principal. Estes son grelos máis ou menos para facer un cocido para 17 e 20 personas. Bueno, para non estar grabando todo o tempo, además como muestra, vou deixar de gravar agora, despois ao final xa. Estes son os restos que quedan. E agora, una vez que está aquí ya todo junto, ahora los lavamos ahí con agua fresquita, los lavamos y quedan listos para cocer. Miramos bien estos finitos, son los mejores. Vamos a echar. Y ahora los llenamos de agua y ahora voy a presentar los siguientes ingredientes, los que faltan. Ahora se revuelve todo y se le pasa por outra agua, hay que pasarle por outra agua para que queden ben lavadiños. Bueno, aquí están os ingredientes todos do cocido galego, made na vixía. Unha cachola de porco, xa desalada, que ven da agua, unha cacholita curada, inteira, a pota inteira e a cocer todo xunto. Un botelo, chorizos para cocer, e 6 chorizos ceboleros que están moi ricos. Un lacón, lacón desalado, garbanzos, 1,5 kg de garbanzos, e patatas cocidas, 4 patatas para cada comensal, máis ou menos. Todos estos aquí son os ingredientes todos que leva xunto cos grelos, como se viu anteriormente. Se vai a proceder entonces a poñer aquí todo e a encher de agua, e na mesma agua se vai a cocer as patatas e malos garbanzos. Os garbanzos van a meter nunha bolsita, e se saca todo isto e despois se cocen os grelos, aparte tamén, na mesma agua. Todo así máis ou menos por este orden. O máximo xa está encendido, se pongo ao máximo, xa está. Esperar que ferva. Garbanzos. 1,5 kg de garbanzos, unha bolsita para sacalos aparte.
Un gorro, un sombrero, no, incluso para mí. Este non... Mira a mancha esa como está baixando. Mira que perfecto se ve aquí. Non é unha mancha, é un... Bueno, agora unha mancha. Mira, xa está desaparecendo. Pola parte de abaixo está cubrindo, mira. Ves?